Vamos vos contar a historia de Malala. Unha nena que vive en Pakistán, en Asia. Neste libro contanos a súa historia. Malala é unha nena que lle gustaba ir á escola, pero os talibáns querían impedirlo e quemaron a súa escola. Ela foi moi valiente e reclamou os seus dereitos. Os talibáns decidiron dispararlle para matala. Leváron ao hospital e por sorte conseguiron salvala pronto. A pesar daquele incidente, Malala non perdeu o seu valor. E seguiu loitando polos seus dereitos a estudiar incluso ante Nacións Unidas. Nós tamén apoiamos o dereito de Malala a estudiar. A historia de Malala recorreu o mundo inteiro e recibiu moitísimos apoios de moitísimos países.